Boas tardes. Bueno, temos este obradoiro, supoño que xa sabedes que vai ser un obradoiro de radio por Laboratorio de Radio, que ven un pouco a metade, porque Sergio non vai poder vir. Temos a Lucía Abarrategui, que é licenciada en Comunicación Audiovisual, cun máster en radio, no que coñeceches a Sergio, foi así, non? E montaron co tempo este proxecto, Laboratorio de Radio, co cal fan obradoiros con diversos colectivos de distintas edades, de distintas condicións, para levar, explotar as potencialidades da radio. Na escola xa sabedes, porque é un tema recurrente que está dando moi bons resultados. E entón, hoxe, pois, con a axuda de Lucía, imos descubrir a ver que se pode sacar da radio un pouquiño. Esperamos, non? Bueno, pois moitas grazas por estar aquí. E isto vai ser moi práctico, ides estar traballando en todo momento, vale? Entón, o obxectivo de hoxe é facer un programa de radio, que cada grupiño, vale, estades divididos máis ou menos en 5, e se non, por favor, este grupo disgregadevos para formar grupos de 5, por exemplo, aquí 2 persoas e ali falta unha, verdade? Porque a idea é esa, que traballemos en grupo e que cada grupo faga un programa de radio. Concretamente, hoxe imos traballar o xénero do informativo, porque dentro do informativo abránguense moi diverso tipoloxía de xéneros, non? De radio. Entón, vai a ser así unha visión xeral. A idea é que acabemos o obradoiro gravando eses contidos. Entón, imos ir paso a paso. Eu teño unha presentación simplemente para indicar eses pasos, pero, insisto, vai ser un tema práctico. O primeiro paso que temos que cumplir é unha reunión de contidos. É dicir, cando nós traballamos nunha radio, o primeiro que se fai é reunirse todo o equipo para veres que contidos temos. Eses contidos son informacións que proveñen de diferentes medios de comunicación. Logo, cada equipo, cada persoa, cada redactor e redactora propoñen eses temas, non? Defenden cada un. Bueno, pois hoxe vin na prensa que pasou isto e pareceme moi interesante para incluir no programa. Entón, hai esa proposta de contidos. Hoxe, eses contidos, esas novas, esa información, vou vola dar eu. O que non implica que vos non poidades crear a parte noticias, vale? Entón, vou vos dar, creo que son 5 noticias a cada grupo, 5 novas. Vale. E este é o noso material informativo. Acabamos de chegar á redacción e estas son as noticias que no equipo propuxemos, que temos, que seleccionamos. Non, pensade traballo de equipo. Este é o material co que contamos. Deste montonciño de papéis, cada papel é unha nova diferente. Ti xa repartiches porque eres un home moi democrático, pero nada, non pasa nada. Ben. Vale, non pasa nada. Entón, cada grupo ten a súa información, as súas noticias. O que non implica, insisto, que poidamos crear unha nova a maiores. Pois apetécenos falar do que está acontecendo hoxe aquí, vale, pode ser. E entón, imos desbotar outra que temos aquí que non nos interesa nada. Podería ser, vale? Entón, ese paso 1 é falar entre nós das novas que temos. Imos botarlle unha ollada, é unha reunión de contidos e, polo tanto, temos que ter claro o material que temos sobre a mesa, vale? Entón, ollade entre vós e con isto, cando fagamos na aula co alumnado, o que imos fomentar é o espírito crítico e a argumentación, porque o segundo paso vai ser decidir que entra e que non entra no noso informativo. Vale? E non pode ser isto sí porque me interesa, isto non porque non, senón que hai que argumentalo, vale? Con fundamentos. Ahora veremos como. A capacidade de decisión, porque aquí temos que ser claros e tomar unha decisión en función do que queramos para o noso informativo, e o traballo cooperativo. Ten que ser un proceso no que colaboremos todos. Así que esa primeira fase é ollar as novas que temos para despois decidir cales entran e cales non, vale? Deixo-vos un minutiño para que vexades as novas que temos. E tamén é un momento que, se queredes propoñer a creación dunha nova que non hai aí, o fagades, vale? ¿Informativo a nivel nacional,
E que? Tamén. Pero aquí... Tamén. Aquí temos 5 novas, non é? Vale. Este é o noso material. Pero, aparte, vos podedes propoñer, pois podemos facer unha sección de deportes. E entón témolo que inventar, témolo que crear. E iso dá traballo, pero... Unha de deportes con dous personaxes moi coñecidos, pero claro, sempre e cando sexa un informativo local, regional, senón non. As novas que temos aí, de onde son? Galaxia. Sí. Sí. Por tanto, ten tintes de ser un informativo local. No que podería entrar o deporte. Non hai problema. Autonómico, se queremos. Vale? Claro. Bueno, neste caso, a que eu teño en mente, si pode ser tanto local como regional. Vale. Estupendo. Entón, tú podes propoñer ao teu equipo esta información. Vale? Entón, unha vez que teñades identificadas esas novas, que son todas a nivel autonómico, creo eu, verdade? Podedes, aparte, propoñer. Por exemplo, nese grupo, hai un profe que propuxo vamos facer unha sección de deportes tamén, porque é unha cousa que lle interesa moito ao alumnado, e imos crear agora unha nova relacionada con iso. Podemos facer iso tamén, propoñer cada un de vos, pois a mí gustaríame falar tamén deste outro tema. Ou sei que neste grupo hai un profe que se dedica, non sei, que ten un grupo musical que é moi interesante e podemos entrevistalo. O que sexa, vale? Podedes crear contidos a maiores. Vale. Aparte de ollar o que tedes aí, insisto, si se vos ocurre tratar un tema, unha noticia que sabedes que aconteceu ou que está acontecendo nos vosos centros educativos, unha nova sobre o plan B ou sobre o que está acontecendo hoxe aquí, ou se algunha de vos pois ten, non sei, algo que amosar, algo que contar, podemos entrevistala, é dicir, que tipo de información podemos engadir da nosa parte se queremos, vale? Non, tedes que ollar o material que tedes e se queredes adicionar algo, é dicir, pois queremos facer aparte unha nova que trate sobre as bibliotecas que están no plan B ou sobre o que está pasando no meu centro escolar que é moi importante porque temos un proxecto no que non sei que. É dicir, algo que vos interesa a vos, que credes que é unha noticia que podería entrar neste informativo autonómico. Si queredes engadir algo e se non, por exemplo, vale? Efectivamente. E entón, podedes propoñer aí un tema. E hai un máximo aquí, un mínimo. De noticias que podemos engadir. Agora iremos á segunda fase. Vale. Agora iremos á segunda fase que vai ser filtrar. Pero agora estamos na reunión de contidos que é todo propoñer, despois haberá que reducir. Vale? Vale. Agora estamos na fase de propoñer. Todo é sumar. Pois eu teño na miña escola un tema interesante que é o proxecto que estamos facendo. Poderíamos convertilo nunha nova. Eu teño tal, entón é todo sumar. Na segunda fase imos ter... Temos que cribar, temos que filtrar a información, vale? Efectivamente. Vou ir colocando aquí o equipo. Sí. Así para cando nos temos que mover moito e vai un só. Claro. E ás veces pesa máis a caixa que o propio equipo, sí. E agora sai un modelo super lixeiro que ainda non aprobamos,
que é a Rodecaster, que está enfocada a gravar podcast. E é lixeiriña, ainda pesa menos que esta, sí. Claro. Agora vamos á segunda fase. Xa sumachedes, xa propuxéchedes? Esta é a fase na que propoñemos. Engadíchedes algunha máis da vosa colleita ou non? Non queredes? Publicidade, bueno, podería ser. Vale, e agora imos pasar a segunda fase, que é esa, imos filtrar. Pero xa non propoñedes máis. Estamos nesa fase na que xa temos control da información. Sí? Ti non estás moi convencida. Vale, ainda non hai que escoller, imos agora a eso. Vale, imos á segunda fase. Xa tedes un control sobre a información, xa falachedes entre o equipo, de feito, houve alguén que ainda propuxo máis cousas, máis información. Vale, eso é o primeiro que se fai. A segunda fase é elexir un editor ou editora. Alguén sabe o que fai o editor ou editora na radio? Tedes así algunha idea? Bueno, pois o editor, o que edita, pero en que sentido? Vale, o editor e editora normalmente coincide coa persoa que locuta, pero ademais é o encargado de decidir, ou encargada, que entra e que non entra, argumentando por qué, en que orde e que importancia lle imos dar a eses contidos. Vale, é un pouco o que dirixe ou a que dirixe. Entón, no vosso equipo ten que haber un editor ou editora. Tedes que elixilo. Vale? Así. Unha persoa veña, ao mellor xa hai en cada grupo alguén que diga, pois a min apetéceme dirixir este informativo. Se non elixo eu. Basicamente, esa persoa vai ter que falar co equipo, vale, non é que o editor e editora diga isto, non, porque estamos nun proceso educativo e, polo tanto, non vai haber un ditador ou ditadora como hai en algunhas radios. Entón, vai ser un proceso dialogado, simplemente unha persoa que finalmente tome esa decisión e reparta esas tarefas falando co equipo. Despois, os demais imos ter que facer todo, é dicir, a redacción das novas, a estruturación, etc. Pero esa persoa vai ser a encargada, digamos, do grupo. Vale? Entón, elixides a figura de editor ou editora, rapidamente, se non elixo eu, se queredes. Vale. O editor e editora normalmente coinciden coa figura do locutor ou locutora principal. Quere decir, vai ter que facer unha editorial e vai ter que ir dando paso ao resto de compañeiros. Editorial é un xénero en radio, vale? No que unha persoa dá a súa opinión sobre un tema. Entón, o editor e editora vai ter que abrir ese informativo posicionándose, dando a súa opinión sobre un tema e despois vai ter que ir dando paso a cada un dos compañeiros. Vale? É dicir, é o encargado ou encargada de fiar ese programa. Estamos? Xa temos? A ver, aquí este equipo 1, quen sería editor e editora? Ti. Vale. Como é o teu nome, perdón? Miguel. Por aí? Ti mesma. Como é o teu nome? Como? Celín. Vale, Celín é a encargada dese grupo. Neste grupo? África, estupendo. E por aí no fondo? Quen? No fondo, quen? Nese grupo? Veña, se tampouco vai ser un proceso compartido. Non é que teña a presencia. É a persoa que falta. Vale, estupendo. Sabedes o nome da persoa que falta? Vale. Eres ti, vale? Es ti. Vale. Entón, insisto, nesta fase imos tomar decisións, imos estruturar a información e esta persoa vai ter que xestionar ese equipo.
Xa temos a información. Entón, agora, comeza o proceso de negociación. Que debe entrar nese informativo e que non? Podedes dialogalo entre todos. A editora ou editor vai ter a última palabra no caso de que haxa moita dúbida, vale? Pero é o proceso no que argumentamos. Pois eu penso que esta noticia é moi importante, deberíamos engadila porque o que sexa. As que queirades. Non escollades só unha, vale? Pero que haxa varias, pero non fai falta meter todo. Sí, máis ou menos, non vai ser moi longo, vale? Pensade que temos este tempo para crealo. Perdón. Unha aclaración. Ademais de seleccionar, pode entrar todo isto nun informativo de 2 minutos. Podería. O que pasa que depende do tratamento. Claro, o mellor unha nova que ten moita importancia para nós, facemos unha extensión moi longa e outra tratamos como un titular. Vale, en función da importancia que teña. Sí, podedes. Entón, agora, que entra e que non, tedes que negocialo entre todos. Pode ser criterio de proximidade. Pois mira, son todas máis ou menos da provincia da Coruña e esta que de Lugo quitámola. Ou pode ser un criterio de vamos facer un informativo solo cultural. Entón, como é só cultural, a que non é de cultura, apartámola. É dicir, pensade en criterios que vos fagan pensar sobre iso. Tamén temos o tempo, que non temos hoxe todo o tempo do mundo, pero dá igual, porque podería entrar todo isto, o que pasa que non todas as informacións van ter o mesmo tratamento. O mellor unha, botamos un minuto falando dela, e outra, lemos un titular, e non ampliamos moito máis. Vale? Expoñer todo o proxecto, vale. Como ides? Ben. Queremos tocar a nivel cultural variado e estamos intentando relacionar Vale. noticias. Estas dúas son de Galaxia. Esta non, é un concurso de música, de bandas Son temas musicais. variados. E aquí o premio é de... Premio de periodismo cultural, e fala tanto de xornalismo como de radio. É dicir, queredes buscar un criterio temático. Vale. Vai ser variado Vale. de cultura. Sí, podría ser ese o criterio, sí. Vale, non, digo, unha vez que tedes todo ollado, que xa estableceches o criterio, cual é ese criterio? Dúas? Vale. Estupendo. Vamos a engadir parte desa experiencia. Vale. Vale. Sí. Vamos a ver, hai dúas opcións na radio escolar e en todas as radios: emitir en directo, e entón unha radio para aquí ou agora, un medio efímero, o estás escoitando e non vas poder dar marcha atrás, non vas poder volver atrás, e polo tanto unha radio de inmediatez, non tería sentido noutro momento, e por iso se di son tal hora, vale, das referencias temporais, e despois temos o podcast, que é un contido a carta que podemos escoitar en calquera momento, e polo tanto omitimos referencias temporais e intentamos facer algo que non este tan apegado ao tempo, vale? Neste caso é un simulacro, non tería sentido faise, pero non tería tanto sentido facer un podcast apegado á información, porque despois cando consultes xa non sería vixente, non? Vale.
no pasado. Sí, non facer referencia ao tempo. Podes darlle así un carácter menos específico no tempo. Ou, claro, como é cultura, efectivamente, ou si... Efectivamente. Entón, podemos darlle máis esa perspectiva para evitar eso, que perdese vixencia mañán, non? É iso. Vale. Vale. Entón, repartide tamén e pensade, editora, ti tes que abrir o informativo cun editorial. Un editorial é un xénero de opinión. Entón, tedes que buscar tamén un tema, pois se falades de cultura, non sei que tema, sobre que tema nos podemos posicionar. Vale. E aí é onde os medios, digamos que amosan a súa línea editorial. É dicir, que posicionamento temos sobre un tema determinado, vale? Neste caso, podería estar ligado a isto, pode estar ligado á escola tamén, ou que sexa. Despois, repartimos esas tarefas e ti terías que ir dando paso a cada un deses contidos. Vale? Vale. Tedes estruturado ou non? Ainda non. Ainda non, vale. Temos estruturado máis ou menos o informativo? Vale. Pero contame a estrutura que tedes feita máis ou menos. Hago la radio, Vale. vamos a empezar a os toques, locuto eu vou dando pasa a todos os locutores. Aquí está a miña escaleta ainda feita a man, onde indica o tema e a noticia que van, a nova que van. Vale. Vale? E o que non decidimos ainda foi a orde. A Vale. orde de entrada. Vale. En que orden, son todos culturales. Eso vai en función da importancia que lle otorguedes vos. A primeira sempre vai ser a máis importante. Vale. E despois tamén a importancia vai ser decidir coa duración. Normalmente nun informativo nunca unha nova vai durar máis de un minuto. Vale? Nunca vai durar máis de un minuto. E despois lémbrate que ti, ao ser o editor, tes que facer unha editorial. Un editorial que é ese posicionamento, esa opinión sobre un tema, que podes acordar entre todos, pode ter relación coas novas, coa cultura ou o que sexa, vale? Vale, antes de que sigades avanzando, vou vos adiantar un pouquiño outro tema, vale? Agora, despois de que fagades esa estrutura, que será un pouco o que chamamos en radio a pauta. Eu ordeno os contidos que vou tratar, vale? As ideas, e doulles unha estrutura. Eso é a pauta que utilizamos en radio e que é o primeiro paso despois de esa reunión de contidos. Vale, pero despois deso, temos que abordar esa redacción, non? Cada persoa do equipo ten que abordar a redacción do programa en sí, da súa peza informativa, que nunca, o comentábamos aquí, nunca vai durar cada información máis dun minuto. En radio un minuto é moitísimo, leva moito esforzo producilo e é unha cousa que, como temos menos memoria auditiva que visual, non pode durar moito máis, vale? Entón, con isto sempre tentamos darlle preponderancia ás competencias escritas, a esa procura de información e a creatividade tamén, vale? Tamén podemos apoiar o informativo con isto. Antes de nada, como a cada unha desas informacións, eu estaba falando de novas, pero cada unha desas informacións podería ter un xénero diferente. Unha nova xa sabedes o que é, vale, contar un feito que tivo lugar dun xeito o máis obxectivo posible, no que hai un titular, esa entradilla, o segundo parágrafo no que desenvolveríamos a información, o corpo da información, e despois o peche, o resumo. En radio, normalmente, as novas tenden a redundar un pouco, é dicir, repetir certa información cada certo tempo por isto que digo da memoria. Vale? Entón, eso sería un xénero, que é o que estades facendo todos agora. Pero, editores e editoras, non vos esquezades que temos outros xéneros que tamén van marcar a importancia que otorgamos a este tema. A reportaxe, por exemplo. Da reportaxe dice que é un xénero de xéneros, porque dentro da reportaxe abordamos outros xéneros. Para facer unha reportaxe precisamos
un tema de entrevistas, de sacar cortes ou declaracións para apoiar o noso discurso. Podería ser unha reportaxe na que incluamos música, na que incluamos ficción sonora, incluso, é dicir, un xénero que aborda, que aglutina outros xéneros, vale? Flexible e creativo e precisa, insisto, estar apoiado de outras voces. Entón, podería ser unha reportaxe, pero tamén podería ser unha entrevista, que é un xénero informativo tamén. É dicir, esta nova é tan importante que eu vou abrir o meu informativo con unha entrevista á persoa que teña que ver con esta información. Lóxicamente non temos os persoeiros ou as persoeiras desas novas, pero hoxe podemos ficcionalo, é dicir, que un de vos faga desa persoa que imos entrevistar, por exemplo, non? Vale. Ou temos a crónica, que é un xénero no que está implícito esa sensación de directo. É dicir, estou narrando unha cousa que está sucedendo neste mesmo momento e, polo tanto, teño que describir o que está pasando ao meu arredor e teño que dar eses detalles visuais para xerar unha imaxe na mente da persoa que me está escoitando. Vale? Poderíamos facer tamén unha nova, poderíamos ficcionar que agora mesmo está sendo pois, un concerto, non sei, de SES, se tiveres esa noticia, pois aquí ao lado está habendo un concerto de SES, entón vou mandar un reporteiro que me explique canta xente hai, cal é o ambiente e que me digan no mesmo directo o que está acontecendo ali. Poderíamos facer eso tamén, vale? Para a redacción de calquera destes xéneros, vale, repasamos, podemos utilizar a crónica, a entrevista, a reportaxe, hoxe é moito máis difícil facer unha reportaxe cos medios e o tempo que temos, pero bueno, para que vexades máis ou menos o que temos, e a nova. Cualquera destes xéneros nos permiten, o sea, podemos permitirnos incluílos nese informativo, vale? Os consellos de redacción da radio é utilizar un vocabulario doado, temos en conta que a radio non ten soporte visual, entón temos que ser super claros na información, vale? E no vocabulario tamén. Empregar oracións sinxelas, vale? Fuxir desas oracións complexas que nos impiden entender. Isto non é un xornal, non temos posibilidade de ler e reler e reflexionar, senón que é moi efímero. E, cando utilizamos cifras, intentar que sexan redondas e sempre intentar comparalas con algo. É dicir, 5 millóns de non sei que non vale de nada en radio. É dicir, temos que comparalo con algo. Coa xente que había nesta conferencia poderíamos encher un campo de fútbol. E entón a persoa que está escoitando e vai conducindo faise perfectamente a idea do que estamos dicindo. Pero se dicimos 5 millóns, 500, 4... non sirve de moito en radio. Vale? Temos que intentar describir, ser moi descriptivos. E despois vería ese guión, no que o editor fía todas esas informacións que temos. O editor neste punto vai dar paso a unha persoa, a un reporteiro ou reporteira que está nese concerto. Despois vai dar paso a unha nova, amplía a información fulanito de tal. E despois vai dar paso a unha reportaxe, o que sexa. Vale? Ben, outro punto que tedes que ter en conta, agora me paso polos grupos por se é moita información de golpe, pero outro tema que tedes que ter en conta neste informativo de hoxe. A radio nunca pode ser voz somentes, nunca pode ser só palabra. Porque que acontece cando un vai no coche, encende a radio e hai unha persoa falando? Abúrreste, quedas adormecido, non? Entón, hai que tratar de empregar todos os elementos da linguaxe radiofónica, que son a voz, a música, os efectos e o silencio. E temos sempre que construir con iso. Vale, para facer unha radio atractiva e creativa. Entón, hoxe, para este informativo, temos os cortes. Os cortes en radio son as declaracións que tomamos dunha persoa. Chámanse cortes. Vale, en televisión son os totais. En radio falamos de cortes. Entón, aí, se non me equivoco, nesas follas, tedes a indicación de que cortes están disponibles para cada información. Sí? Vale, tedes unha descripción do que di ese corte. Empregade eses cortes. Eu vou poñer os cortes aquí nunha tablet para poder reproducilos cando vos fagades o informativo. Vale, entón, exemplo de guión de radio. Vedes que aí pon control, un careta. Vale, esa sería a sintonía do noso programa. Poñemos control porque é o que ten que saber a persoa que está aquí na técnica. Sabe que o inicio do programa ten que lanzar esa careta.
Despois aí hai varios nomes, que son os locutores e locutoras, vale? Todos ides participar neste proceso, e despois ven control 2, sintonía. Aí iría outro audio. E ao final de todo, vedes que pon NOA. Empecemos por saber quen forma parte da Alianza pola Diversidade. E aí vai control corte. Unha persoa fálanos de que é esa Alianza pola Diversidade. É dicir, estamos dando paso a un corte. Vale? Unha careta é como unha sintonía, o que abre un programa. Vale? Iría a música co nome do programa, por exemplo. É a música e a sintonía con ese texto que identifica o noso programa. Vale? Como unha serie de televisión, cando nese primeiro minuto nos poñen música e imaxes desa serie. Vale? Ben, entón, isto é importante para os editores e editoras. Cando damos paso a un compañeiro ou compañeira, temos que anticipar o contido do que nos vai falar. É dicir, Miguel eras, verdad? Sí. Qual é a primeira nova que lle vas dar paso, a primeira información? Pois, dime unha calqueira. É para poñeres un exemplo. Vale. Vale. Entón, ti terías que anticipar ese contido e dar paso ao compañeiro, decir o seu nome e o seu apelido. Hai moi diversas formas de dar paso ao noso compañeiro. Unha delas, a máis utilizada, é ten máis información, Antón López. E Antón López entra e conta. Pero antes dese ten máis información, nos temos que adiantar. Galaxia acaba de publicar un novo libro, ten máis información Antón López. E Antón López xa nos amplía, pero nós temos que darlle ese paso. Para dar ese paso é fundamental a comunicación entre o editor e o redactor, para que non se pisen as informacións, para non repetir dúas veces o mesmo, vale? É moi similar co caso dos cortes. Cando temos un corte, temos que escoitar o corte ou saber de que vai, para despois darlle paso. Se a miña información é de Galaxia, eu podería dar paso ao director de Galaxia para complementar, para aprobar a miña información. E entón eu teño que anticipar o que din nese corte o director de Galaxia e identificar o seu nome e o seu apelido antes de darlle paso. Vale? Entón, aí tedes. Tedes que incorporar ao vosso discurso ese corte, darlle paso e mencionar esa persoa que vai falar, para que a persoa que está escoitando saiba en todo momento quen fala. Vale? Eso sí, sexa reportaxe, sexa nova, calquera dos xéneros que temos visto, tentade nunca rematar con corte. Que o remate da información sexa coa vosa voz, sexa unha conclusión, sexa unha última frase, nunca rematar coa voz de outra persoa. Vale? E eu creo que con isto xa temos bastante información. Entón, estruturade, repartide, comezade a redactar e incorporade os cortes.